Bos días. Empezamos o rol de prensa do Consello. Hai dous temas que creo merecen especial relevancia e que quixera trasladarlles. En primeiro lugar, iniciamos a tramitación para a súa aprobación da Lei de Calidade Alimentaria de Galicia, que vamos a ver se somos capaces que entre en vigor no ano 2022. Sometemos, por tanto, a consulta previa a elaboración de un anteproxecto de lei que ven a sustituir outro proxecto de principios da década anterior e que ten como obxectivo manter un elevado estándar de calidad da produción alimentaria galega e reforzar o control para loitar contra as prácticas desleais. En segundo lugar, coñecemos as liñas maestras do Pacto de Estado que propoñemos polos concellos que conforman a comarca de Ferrol-Terra. É un documento que sitúa en 8 eixos de actuación encamiñados a resolver os graves problemas demográficos, económicos, laborais e sociais que está sufrindo esta comarca xa, lamentablemente, dende fai moitos anos, agravada por unha serie de decisións que conlevan o desmantelamento das industrias que, de momento, posuía a comarca de Ferrol-Terra. Entre outras cousas, apostamos por potenciar os recursos propios da comarca e por crear un polo enerxético intenso desde o punto de vista de investimento e de emprego, producindo biocombustibles nas pontes, desenvolvendo o gas natural licuado en Mugardos, impulsando hidróxeno verde, proxectos que incluímos nas propostas de Next Generation, e tamén a eólica mariña. Hai unha serie de proxectos que posteriormente explicará o vicepresidente primeiro sobre este asunto. Ben, entraremos posteriormente nel e, como ven sendo habitual, damos datos xa actualizados no día de onte da pandemia. Temos 3 persoas menos ingresadas nas unidades de cuidados intensivos, son 45, 3 menos que fai 24 horas. Seguimos con 152 persoas hospitalizadas en planta e o resto, 1.867, se recuperan nas súas casas. Total de casos activos, 3.064. Nas últimas 24 horas volveu a falecer outra persoa, o que trasladamos á súa familia as nosas condolencias. A nivel comparativo, seguimos tendo mellores datos que a media de España. No que se refire a 7 días, estamos na metade que da media de España, 42 días de incidencia frente a 84,8. No que se refire a tasa de 14, tamén estamos na metade que na media de España, 94 por 100.000, media de España 103. E tamén en hospitalización estamos 3 veces con unha incidencia, con unha ocupación inferior á media de España. No caso de UCI, ocupación 6%, media de España 22%, e no caso de hospitalización convencional, ocupación 2,4%, media de España 7,07%. Bueno, recordarán que onte indicamos e expuxemos as propostas e os acordos que asumimos no Comité Clínico, que trasladamos a todos os medios de comunicación a través de vostedes e que hoxe, de forma mayoritaria, se publican nos medios de comunicación e foron comentados nas radios no día de onte e tamén nas televisións. Está claro que iniciamos unha nova fase a partir de mañá, na madrugada do sábado e domingo, unha nova fase de apertura intensa, sin dúbida, como consecuencia da situación xurídica que vivimos en España unha vez que o Goberno decidiu dar por finalizado o estado de alarma e todas as garantías que o estado de alarma conleva. Empezamos, por tanto, cunha incerteza de como afectará a evolución da pandemia, o fin do estado de alarma, coa incerteza de que medidas van a ser validadas e rexeitadas. Viron que as comunidades autónomas están intentando moverse como poden neste mare magnum de lagoas, de incertidumes e de contradicións. E o certo, verdad, é que nós estamos elaborando o noso paquete de decisións por parte da asesoría xurídica coa maior seguridade xurídica posible, co obxecto que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia acepte as propostas que plantexamos, propostas que, dende logo, son suaves, que son as propostas que non, digamos, entendemos afectan os dereitos fundamentais de unha forma intensa e que pensamos que podemos adoptalas dentro do contexto da Lei Orgánica de Saúde Pública e que tomamos as decisións, por exemplo, de que non pode haber toque de queda porque creemos que non temos capacidade
para concretar ese toque de queda coa legislación actual. Por tanto, vamos a ver se somos capaces de que as propostas da Xunta de Galicia teñan referendo legal no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. En todo caso, entrarán en vigor mañá e a partir de aquí vamos a ver se necesitamos algunha autorización xudicial, por suposto a pediremos e estaremos moi atentos á decisión do Tribunal Superior. Ben, 4 asuntos en materia de sanidade. Volvemos a comprar polo trámite de urxencia na área sanitaria de Compostela-Barbanza material e servizos para loitar contra o COVID. En total, 1,87 millóns de euros. Vamos a mercar material sanitario, luvas, test rápidos, medios de transporte, kits de detención, etc. Vamos a seguir coa vacinación e cos test de diagnóstico para afrontar a pandemia nesta área sanitaria. Seguimos falando de pandemia. Como saben, o Goberno de España suspendeu a entrada en vigor da Lei de Saúde, un apartado importante da mesma, e recurre ante o Tribunal Constitucional a propia lei. É unha lei que nos seguimos pensando que era necesaria e que era imprescindible. Con esa lei estaríamos seguros de que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia aceptaría todas as propostas que fixemos onte. Por tanto, é evidente que esa lei ten unha enorme capacidade de seguridade xurídica e que nos daría o refrendo do Tribunal Superior de Xustiza, unha lei que estuvera plenamente vixente na comunidade autónoma e unha lei que desplegaría os seus efectos para dar cobertura ás decisións xudiciais que agora, sin lei, terán que ser unhas decisións xudiciais que, polo que se ve, nin siquiera o Ministerio Fiscal en distintas comunidades autónomas está de acordo entre sí. Pois ben, lamentablemente, como é coñecido, o pasado 6 de abril o Executivo Central presentou un recurso de inconstitucionalidade e como unha competencia directa do Goberno solicitou a suspensión inmediata da lei. Competencia exclusiva do Goberno de España, que o Tribunal Constitucional o único que pode é simplemente aceptala porque non ten capacidade de deixala sin efecto. Pois ben, neste contexto, acabamos de dar luz verde á Asesoría Xurídica Xeral para que se persone ante o Tribunal Constitucional e defenda a Lei de Galicia, a Lei do Parlamento de Galicia. Por tanto, non é unha defensa do Goberno, que tamén estamos defendendo ao Estatuto de Autonomía, o noso autogoberno, e unha decisión do Parlamento. Volvo a reiterar, porque parece que isto é un conflicto entre un goberno. Non. É certo que o Goberno actual ten maioría no Parlamento, pero quen aproba as leis é o Parlamento, non o Goberno. Non é un recurso de inconstitucionalidade contra un decreto, é un recurso de inconstitucionalidade contra unha lei. E, por tanto, o Goberno central interpón un recurso fronte a unha lei aprobada no Parlamento de Galicia que entendemos a desenvolve de acordo coas súas competencias constitucionais e estatutarias. Solicitamos o levantamento da suspensión dos preceptos impugnados do apartado 5 do artigo único da norma. E, por tanto, solicitamos de forma consecuente a suspensión ou a denegación do recurso presentado polo Goberno. Ben, aprobamos a nosa personación, defendemos constitucionalmente o autogoberno de Galicia e, eso sí, albergamos unha esperanza de que non sexa necesaria porque continúan as reunións do Goberno Central e Asesoría Xurídica Xeral. Esta mañá se desenvolveu unha reunión, non sei se finalizou ou non temos información final da mesma, pero nós seguimos tranquilamente dicíndolle aos letrados que siguen as instruccións do Goberno de España que a nosa lei é unha lei respetuosa coa Constitución, que é unha lei que se enmarca na Lei Orgánica de Saúde Pública, que, por suposto, é unha lei que en ningún caso obriga a vacinar nin nesta vacina ni en ningunha outra, que a estrategia de vacinación da Comunidade Autónoma é exactamente igual que a estrategia de vacinación que veña plantexada pola Consello Interterritorial, e, de feito, a realidade é que estamos cumplindo taxativamente o que nos di o Consello Interterritorial, ás veces incluso en desacordo, como foi a non aplicación da segunda dose da vacina de AstraZeneca a persoas que xa tiñan dispensada a primeira dose. Portanto, este titular barato de que aquí o que se pretende vacinar de forma obligatoria está desmentido polo propio texto da lei e pola propia práctica e posición da Xunta de Galicia nesas conversas. Vamos a ver en que acaba todo isto, pero
como temos que personarnos, hoxe autorizamos a personación. Vamos a adoptar un importante acordo sanitario para incrementar as retribucións da maioría do personal sanitario na comunidade autónoma. Recoñecemos un novo grado da carreira profesional a todas as persoas que cumplen esos requisitos, que son 13.500 sanitarios, os que lle subiremos as súas retribucións entre o ano 21 e 22 nun 6% só no complemento de carreira administrativa. Solicitaron 14.000 persoas este carreira administrativa, despois de comprobar quenes cumplían e quenes non, aproximadamente abogaremos a 13.500 sanitarios. Dos solicitantes e destos 13.500, o 2% accede ao grado 1, que é o grado mínimo, o 45% ao grado 2, o 23% ao grado 3 e o 30% ao grado 4, que é a máxima categoría profesional. Por categorías profesionais, quen van a percibir estes novos ingresos son o 50% son sanitarios universitarios, o 21% sanitarios de FP, o 2% universitarios de xestión e servizos e o 27% profesionais de outras categorías de xestión e servizos. Nesta convocatoria, 4 de cada 5 sanitarios, é dicir, o 80%, estiveron exentos do requisito de permanencia no grau anterior, polo que puderon acceder a 2 grados de forma simultánea nas convocatorias 18 e 20. É dicir, en 4 anos, o personal médico e enfermería vai incrementar a súa retribución ou incrementou a súa retribución entre 4.000 e 6.000 euros anuais. O complemento de carreira profesional está sendo percibido por 22.000 profesionais. Pois ben, canto supón isto? Un incremento do 6% das retribucións, un incremento extensible a todas as categorías, se vai ingresar o 50% do primeiro incremento na nómina de maio, e isto, pois, tamén, lóxicamente, nos alegra poder, con este incremento retributivo de un 6% en 2 anos, de alguna forma, retribuir, como se merece, o personal sanitario que foi clave na pandemia actual que aínda non rematou. Por exemplo, a un médico o incremento de unos 3.125 euros ao ano, diplomados sanitarios unhas 2.000 euros ao ano, 1953 exactamente, e así un escandallo en función das titulacións, grupo A1, 2.500 euros ao ano, grupo A2, 1.760 euros ao ano. Si teñen interese, podemos dar a tabla para concretar este incremento de entre un 5 e un 6% das retribucións a todo o personal sanitario que cumple os requisitos de carreira administrativa. Neste momento hai 22.000 persoas que están cobrando ese plus e hoxe autorizamos a 13.500 subir de grau como consecuencia de que levan o tempo necesario para poder subir de grau na carreira administrativa. Seguimos coa sanidade. Aprobamos a Estrategia Galega de Enfermedades Raras. Son enfermedades que ten pouca xente, pero hai 7.000 enfermedades raras que afectan entre un 5 e un 7% da población en base ao territorio e que, no caso de Galicia, aínda que o censo non está finalmente concretado, estaremos ao redor dunhas 200.000 persoas. Vamos a facer por primeira vez unha abordaxe específica pola alta complexidade destas patoloxías e vamos a concentrar os casos para establecer un circuito entre a atención primaria e especializada para diagnosticar e tratar este tipo de enfermedades que pode ser unha cada 10.000 persoas e que son enfermedades francamente complexas, con medicamentos orfos, é dicir, con medicamentos moi caros, medicamentos que, como afectan moi pocas persoas, o seu prezo pode superar os 300.000 euros por paciente ano. Por tanto, estamos ante un dos grandes cuestións pendentes da sanidade pública, eu creo que mundial, dende logo europea. Isto vai a supoñer unha mellora importante dos pacientes afectados por estas doenzas, porque vamos a protocolizar o seu modelo de atención. Vamos a intentar mellorar os tempos de diagnósticos. Hai persoas que, despois de visitar a moitos médicos, de facer moitas probas, non se é capaz de concretar exactamente a patoloxía que nace ou que dá orixe ás secuelas ou ás secuencias ou ás exploracións. E esa patoloxía non é unha enfermedade convencional, senón que é unha enfermedade rara,
no que aínda queda moito que investigar. Por tanto, vamos a traballar en rede para acelerar o diagnóstico primaria e especializada. Supón unhas ferramentas tecnolóxicas específicas para estes colectivos, definir o itinerario formativo de especialistas que van a tratar este tipo de enfermedades, garantir a equidade no acceso a medicamentos orfos, técnicamente son aqueles medicamentos que hai para enfermedades que non sei se poden considerar orfas ou non, pero certo, enfermedades moi raras, ademais de promover a participación en grupos de investigación, coordinación sociosanitaria, etc. Hai sete eixos desta estrategia. En primeiro lugar, o desenvolvemento dun rexistro de enfermedades raras na comunidade autónoma. En segundo lugar, o reforzo da prevención primaria e secundaria, acceso a terapias. En cuarto lugar, coordinación sociosanitaria e participación das asociacións de enfermedades raras. En quinto lugar, fomento e formación e divulgación entre profesionais, pacientes e cidadanía, para que tamén os pacientes teñan formación e información de que ante determinadas manifestacións pois que acudan ao médico creendo que poden ter este tipo de enfermedades. E, por suposto, tamén a promoción de investigación e da obtención de resultados en saúde e a normalización da asistencia sanitaria. Que quere dicir normalización da asistencia sanitaria? Pois crear unha Comisión Galega de Enfermedades Raras. Primeiro, un rexistro de todos os pacientes que están pendientes de diagnóstico ou que están con diagnóstico impreciso, intentar concretalo. Posteriormente, esta Comisión Galega de Enfermidades Raras pois é a que, en base a ese rexistro, vai establecer estrategias. A posta en marcha de unidades funcionais multidisciplinares nas áreas de saúde. Moitas veces unha enfermedade rara é tributaria de diversos especialistas. E, por último, a creación de comités clínicos de enfermedades raras con carácter intrahospitalario, así como circuitos de derivación entre primaria e especializada. Bueno, en definitiva, vamos a ver se somos capaces de acometer esta eiva que no Sistema Nacional de Saúde español pois é unha eiva constante desde fai moito tempo. Non é fácil, pero o cual non significa que non teñamos ese problema por resolver. No eido educativo incrementamos un 25% a nosa colaboración con Cogami para impulsar unha nova edición do proxecto En Red Arte. Se trata de dar acceso á cultura ás persoas con discapacidade. Vamos a facer unha serie de obradoiros, fotografía artística, escritura creativa, teatro, música tradicional e popular e danza contemporánea. Isto vai a chegar aproximadamente a 200 persoas con discapacidade. E preveemos unha normativa de inclusión e accesibilidade cultural na que estamos traballando na Consellería de Cultura e na Consellería de Política Social para dar acceso mediante norma e garantía a este tipo de persoas con discapacidade no ámbito da cultura. Seguimos no ámbito de persoas con discapacidade, alumnos que necesitan comedores con un seguimento e unha vigilancia específica. Chegamos a un acordo con 14 asociacións para facilitar o comedor adaptado a preto de 500 estudiantes con discapacidade. Destinamos 207.000 euros para estas 14 asociacións. Seguimos traballando no ámbito das políticas sociais e tamén da discapacidade. Hoxe damos cobertura a un novo centro, o Centro San Rafael de Vigo, cunha inxección de 230.000 euros sobre o concerto actual para que podan financiar o incremento salarial que supón o convenio único colectivo firmado a nivel nacional. Como saben, inxectamos 4 millóns de euros para os centros que están baixo a Federación de Centros que atenden a persoas con discapacidade, pero había unhas 10 entidades que non están recollidas na Federación e que necesitamos darlle o mismo pulo e apoio que o resto das entidades que xa cobraron os 4 millóns de euros. Recordarán que na pasada semana trouxemos o Centro San Pablo e San Lázaro de Mondoñedo con 150.000 euros e agora este Centro San Rafael de Vigo con 230.000. Unha nova convocatoria para atención social integral dirixida a persoas en situación de explotación sexual, preferentemente inmigrantes e víctimas de trata de seres humanos con fins de explotación sexual. A orden de apoios para este ano 21 chega a un investimento de 450.000 euros. Vamos a intentar atender as necesidades de 700 persoas víctimas de este tipo de conductas.
Os proxectos financiados inclúen atención inicial, asesoramento social, atención psicolóxica, orientación e asesoramento xurídico e laboral. Levamos dende o ano 2016 traballando con este tipo de convenios. Asistimos e atendimos a 3.005 persoas e este ano 2020 que finalizou se atenderon a 685, normalmente mulleres inmigrantes que son as máis castigadas por esta lacra. Materia de infraestructuras, páxina de augas, Concello de Baiona, 600.000 euros para evitar inundacións no lugar de Sabarís. Vamos a actuar con infraestructura hidráulica nos camiños das Monxas e o camiño Pouquena. Son identificados como risco de potencial alto en inundaciones. Prazo de 5 meses, vamos a reformar a rede de pluviais con execución de 4 colectores. Augas de Galicia executa e financia as obras e o Concello de Baiona lle pedimos que expropie os terreos necesarios para poder executalas. Unha vez firmado o convenio, empezaremos para traballar e baixar a área de risco potencial do río Groba nas parroquias ás que acabamos de facer referencia con este investimento de 600.000 euros. Tamén traspasamos a Baños de Molgas a estrada que finaliza no Santuario da Nosa Señora dos Milagres, no lugar dos Milagres do Medo, na parroquia de Vide. É unha petición do Concello que nos aceptamos e transferimos esa parte desa OU 103 a Patrimonio Municipal. Actividade do Centro Tecnolóxico do Mar, Fundación CETMAR, durante o ano 20. Participou este centro de investigación en 56 proxectos e servizos de carácter nacional e internacional. Dende o ano 2001 leva participado en 500 iniciativas financiadas con investimento autonómico nacional e europeo e captou 320 millóns de euros nas iniciativas nas que participa dende o ano 2001. Este ano 2020 participamos no Foro Paneuropeo Europea Maritime Board e tamén no Business to Sea, un evento de referencia con distintas universidades e centros de I+D internacionales. Tamén o CETMAR colaborou con Anfaco Cecopesca, con Arbi, Armadores de Vigo, con Xemar, con Frarías, en definitiva, é un dos centros de investigación máis importantes. E o centro ten protagonismo na transferencia de coñecemento no proxecto ICONO, que é o proxecto de Economía Azul en España, e tamén na formación mediante actividade no Centro de Ensino a Aixola, no que cofinancia xunto co Porto de Marín. Ben, vamos finalizando. 2 acordos importantes en materia de rehabilitación, un deles moi importante para a cidade de Vigo. Declaramos 4 novas áreas de rehabilitación integral no Concello de Vigo, convertíndose Vigo como no segundo concello con máis áreas de rehabilitación integral de Galicia. Nestas 4 novas áreas da urbe olívica impulsaremos a rehabilitación e mellora de espazos públicos en Espiñeiro Teix, San Roque, San Pablo e Beiramar, que é a plena fachada marítima. Vamos a mobilizar 33 millóns de euros, dos cuales 21 millóns de euros van a financiar con achegas públicas, financiamento público da Comunidade Autónoma, co obxectivo de rehabilitar 807 vivendas. Pois ben, estas 4 áreas se suman ás 4 áreas que xa funcionaban en Vigo dende 1997, a ARI Conxunto Histórico, dende o ano 2003 Bouzas, e dende o ano 2015 Santa Clara e as súas rúas Bueu Moaña. Vigo, nestas 4 áreas que xa viñan funcionando, recibiu 16 millóns de euros para financiar actuacións de rehabilitación, se levan recuperadas 1.414 vivendas e aínda destas 4 áreas quedan por recuperar e hai diñeiro sin gastar en 641 vivendas máis. Pois ben, agora ampliamos a 4 áreas máis e coas vivendas das primeiras 4 e as vivendas destas 4 actuais vamos a intentar recuperar aproximadamente 2.900 vivendas en Vigo. Ademais de estas áreas de rehabilitación integral de Vigo, Vigo participa tamén de 2 das 3 áreas supramunicipais que hai en Galicia, que son Illas Atlánticas, as ARIs do Camiño de Santiago, por Vigo pasa o Camiño Portugués pola costa, e a área de Ribeira Sacra, evidentemente Vigo non está, pero está en 8 ARIs propias e en 2 supramunicipais.
Vamos a publicar en maio unha convocatoria de 5,4 millóns de euros, os que xa se poden presentar as áreas novas do Concello de Vigo, e, ademais, como saben, no Concello de Vigo temos un proxecto específico que é o Consorcio do Casco Vello, onde a Xunta de Galicia participa con 90%, o 10% restante o Concello de Vigo, e levamos recuperadas 111 vivendas con cargo a ese consorcio que é a máis das áreas de rehabilitación. Detalle do alcance das 4 áreas de rehabilitación integral viguesas sería a de Espiñeiro Teis, se concentran 386 vivendas en 30 edificios e habrán unha población de 600 personas. A área de San Roque, estamos falando de 27.000 metros cuadrados, divide en dúas zonas, a Rúa Emilio Pardo Bazán e a próxima ao Pazo de San Roque. Nelas están identificadas 271 vivendas susceptibles de rehabilitación. A área de San Pablo, 80 vivendas sindicais susceptibles de rehabilitación. En a área de Beiramar están ubicadas unhas 70 vivendas en 7 edificios. Pois ben, isto é o que vamos a intentar facer con estos 16 millóns de euros de diñeiro público que se ven a sumar os diñeiros das rehabilitacións das 4 áreas iniciales dende fai xa tempo. Por tanto, importante, insisto, poder seguir rehabilitando zonas de Vigo, non con 16, sino con 21 millóns de euros de achegas públicas e con estas novas 807 vivendas que, unidas ás anteriores, conforman as 2.900. Outra área de rehabilitación integral en Pontareas. É a primeira área neste concello, unha área que afecta a 92.000 metros cuadrados, na zona da Plaza Maior, da Praza de Bugallal, na que se inclúe o Casco Vello e a maiores algunhas edificacións contiguas ao mesmo. Estamos falando en Pontareas de 518 vivendas, 74 edificios residenciais e 133 vivendas unifamiliares. Isto custaría rehabilitar toda esta zona de Pontareas uns 50 millóns de euros. A Xunta de Galicia propón, con fondos públicos, 12,4 millóns de euros, e, por tanto, o resto, evidentemente, ten que poñelo os propietarios das vivendas. O que estamos facendo é subvencionar de forma intensa a rehabilitación de vivendas privadas que siguen sendo privadas e, por tanto, dos seus propietarios. Galicia ten 76 áreas de rehabilitación integral e 3 máis de carácter supramunicipal, como acabamos de facer referencia. Como digo, neste mes de maio vamos a publicar 5.400.000 euros, ao que se poden presentar todos os propietarios das áreas que están en Galicia e, como saben, cada área ten unha oficina de rehabilitación financiada pola Xunta de Galicia, onde traballan arquitectos técnicos e outras persoas que dan servizo aos ciudadanos que lle interesa obter unha subvención da Xunta de Galicia para rehabilitar a súa vivenda. Penúltimo asunto, anteproxecto de Lei de Calidade Alimentaria de Galicia. Vamos a intentar aprobar esta lei que hoxe sometemos a exposición pública no ano 22 e ven a sustituir unha lei do ano 2005. Do 2005 a todo agora pasaron moitas cousas, hai que dar resposta aos cambios experimentados na produción, na comercialización, nas novas tecnoloxías, na nova normativa española e europea, tamén, por suposto, a mellorar o control dos alimentos destinados aos consumidores. O obxectivo é manter un elevado estándar de calidade na produción agroalimentaria galega, loitar contra as prácticas desleais, revisar o catálogo de infraccións e do procedimento sancionador, impulsar a calidade diferenciada, regular as denominacións de orixen protexida, as indicacións xeográficas protexidas, o selo de artesanía de Galicia, insertar dentro do Pacto Verde Europeo e os obxectivos de desenvolvemento sostible a nova lei, profesionalizar o funcionamento dos consellos reguladores e tamén tomar nota sobre as entidades privadas de certificación alimentaria. Terán que estar rexistradas, terán que ter unha declaración responsable e, por tanto, vamos a regular toda a calidade alimentaria de Galicia, que cada día ten maior valor nas distintas mesas dos mellores restaurantes e tamén nas mesas dos familias galegas ou calquera outra que poda ter produtos producidos en Galicia. Vamos a seguir os principios de responsabilidade social e ambiental, as recomendacións da Unión Europea e da FAO, para introducir a compra ou contratación pública verde. Isto é interesante. Necesitamos unha lei
para que podamos poñer nos pregos de cláusulas discriminación positiva de produtos galegos por ser produtos de proximidade e produtos frescos. Non podemos poñelo porque non temos amparo legal, pero que creemos que con esta lei sí poderíamos mellorar as nosas compras públicas baseadas en produtos de proximidade e, por tanto, dar saída a esos produtos que moitas veces se perden como consecuencia da caducidade dos propios produtos. En definitiva, é unha nova lei para unha nova realidade alimentaria, é unha nova lei para poñer en valor toda a cadea de agroindustria galega, é unha nova lei para inxectar e priorizar os produtos frescos e os produtos de proximidade en Galicia e para seguir con marchamo de Galicia Calidade no resto das mesas onde cheguen os produtos galegos. E último asunto, recordarán que a semana pasada empezamos a construir unha proposta de pacto de Estado por máis de os 20 concellos que conforman a comarca de Ferrolterra. Estamos nunha situación excepcional, e Ferrol leva bastante tempo castigado por unha crise. Ferrol é a única das 7 cidades que perdeu población nos últimos anos, perdeu un terzo de población e é a cidade con máis paro da comunidade autónoma. Agora se enfronta unha serie de decisións, a maioría delas que non compartimos, como consecuencia da política naval e da política industrial do Goberno central. Non compartimos o peche improvisado da central térmica das Pontes, non compartimos o incumprimento sistemático co asteleiro de Navantia, no senso de perda absoluta de carga de traballo e incumprimento da modernización das súas instalacións e a construción de un dique seco. Hai unha deslocalización da industria do plástico, hai un peche da planta de Siemens Gamesa que o Goberno central, sorprendentemente, non é capaz de evitar. Estamos sacando miles de megavatios e simultaneamente pechando a única fábrica de palas que temos na comunidade autónoma galega, é algo moi sorprendente, e hai unha enorme incertidume, Alcoa é o expoñente, da industrias electrointensivas que están en Ferrolterra. Pois ben, isto unido ao impacto económico da pandemia é un caldo de cultivo explosivo dende o punto de vista social, laboral e económico nas comarcas de Ferrol, Eume e Ortegal. Eu penso que neste momento debemos estar todos xuntos e debemos de traballar, polo menos vamos a intentalo. Por suposto a Xunta de Galicia, pero tamén a Administración Central e a Administración Provincial e os concellos, tamén os axentes empresariais e sindicais e os interlocutores e representantes da sociedade civil. Levamos semanas, por non decir meses, traballando nas consellerías da Xunta de Galicia para concretar e priorizar as propostas no ámbito de cada departamento autonómico de como podemos volcarnos coa comarca de Ferrolterra. Mantivemos unha primeira toma de contacto cos alcaldes da zona, coas centrais sindicais e o tecido empresarial por parte do vicepresidente segundo do Goberno. Froito deste traballo, hoxe presentamos un documento base, un documento que sirva para ampliar, negociar, reflexionar e un documento que sirva para unir as distintas prioridades que creo a Diputación da Coruña, os concellos que conforman a comarca e a Administración Xeral do Estado necesitamos. Este documento ten 8 eixos de actuación e estes 8 eixos de actuación serán concretados polo vicepresidente. Como recordarán, o pasado xoves presentamos este pacto por Ferrol e o día seguinte, na reunión que tiven coa vicepresidenta segunda do Goberno, coa vicepresidenta Calviño, lle trasladei o interese por pechar un pacto co Goberno central, cos Goberno local e provincial e autonómico, e nos presentamos este documento base, que ten 8 eixos de actuación. O primeiro, por suposto, é a recuperación das empresas mediante plans de rescate para os sectores máis afectados pola pandemia con apoios directos. O segundo é a permanencia das actividades das industrias estratégicas tradicionais en Ferrol, a industria naval, a industria electrointensiva e a industria enerxética. O terceiro se refire á modernización da economía comarcal, a modernización do asteleiro Navantia, a modernización dos ámbitos forestais, primario e alimentario. O cuarto, moi importante, é concretar un polo enerxético na
comarca de Ferrolterra. Un polo enerxético que tería distintas modalidades de produción de enerxía. Biocombustibles en As Pontes, gas natural licuado en Mugardos, Reganosa, hidróxeno verde nos concellos onde os operadores e a Xunta de Galicia concreten, están incluídos nos fondos Next Generation, e eólica mariña. Ferrol e a comarca ten unha potencialidade enerxética que non pode ser desmantelada sin sustituirse por outra. Non podemos desmantelar unha central térmica maior de España con 1.500 megavatios, con redes de evacuación construídas, sin, antes de destruir o que temos, construir a enerxía que a ten que sustituir. Enerxía hidráulica, enerxía eólica, biocombustibles, biomasa, hidróxeno verde, etc. A quinta cuestión se refire ás cadeas de valor para incorporar os sectores auxiliares, as economías anteriormente citadas. A sexta, proxecto, línea estratégica e innovación e coñecemento como prioridades. A tal efecto, vamos a potenciar o Centro de Innovación e Servicios de Tecnoloxía e Deseño, CIS Ferrol, e tamén o Campus Industrial de Ferrol, coa Universidade da Coruña. O sétimo eixo se refire á competitividade, apostar polas infraestructuras, sumar a Ferrol o corredor atlántico de mercadorías, dar unha solución en velocidade alta á conexión Ferrol-A Coruña e, por suposto, mellora da seguridade e capacidade das estradas daquela zona, especialmente o corredor entre Ferrol e Ortigueira, e octava proposta é a consolidación, ampliación e modernización dos servicios públicos. Servicios públicos docentes, servicios públicos sociais e servicios públicos sanitarios. Isto, como digo, é un documento base. Agora son liñas para desenvolver. A Xunta vai a continuar trazando a senda de reactivación de Ferrol e a comarca. A vindeira semana vamos a continuar tendo reunións coa Universidade e os centros de I+D da zona, e, como dicía, este é un documento aberto que lles vai explicar o vicepresidente segundo. Mais nada. Moitas gracias e deixo co vicepresidente segundo. Moitas gracias, presidente. Moi bons días a todos e a todas. Como ben adiantou o presidente, o Consello da Xunta hoxe vende a avaliar as primeiras medidas para incorporar o Pacto de Estado por Ferrol. Aparecen, polo tanto, recollidas non só as achegas que xa fomos incorporando dende a propia Administración autonómica, sino tamén aquelas iniciativas que foron plantexadas polos diferentes asientes cos cuales tivemos a ocasión de reunirnos ao longo desta mesma semana. Me refiro aos alcaldes de Ferrol, Eume e Ortegal, as organizacións sindicais e os representantes do tecido empresarial da comarca. Son iniciativas coas que buscamos sentar as bases deste plan no que todas as consellerías da Xunta de Galicia, como temos dito, levan traballando durante os últimos meses. É unha rolda de contactos que iniciamos co ánimo de consensuar esta folla de ruta que seguiremos avaliando as diferentes medidas que se podan propoñer por parte do tecido social e económico de Ferrolterra e por iso xa lles avanzo que a vindeira semana imos a proseguir con esta xenda de reunións, neste caso, para escoitar as propostas da Universidade, dos integrantes tamén empresariais, centros tecnolóxicos, clústeres que nestes momentos forman parte e teñen a súa ubicación dentro do CIS Ferrol, do Centro de Innovación e Tecnoloxía e Deseño de Ferrol. Desde o Goberno galego entendemos que é fundamental abrir este espazo de diálogo e de consulta porque a situación que atravesa Ferrolterra demanda unha resposta institucional que necesariamente ten que ser multinivel, dende a propia Xunta de Galicia, ao Goberno do Estado, pasando tamén pola Diputación e os propios concellos.
Hai un obxectivo que temos por diante todas as administracións, que é pechar canto antes este pacto de Estado por Ferrol, un pacto de Estado que ten que permitir mobilizar os investimentos necesarios para reactivar industrialmente esta comarca e tamén para que a comarca se poda beneficiar da doble oportunidade que supón a transformación digital e ecolóxica no marco dos fondos europeos Next Generation. Se falamos de transición enerxética xusta e ordenada é porque comarcas como Ferrolterra non poden seguir por máis tempo sen unha resposta que resolva as cuestións que poñen en risco o seu futuro económico e o seu futuro laboral. E refírome, neste caso, a situacións polas que pasa a comarca vinculadas con Navantia, coa Central das Pontes, con Siemens Gamesa, con Alcoa ou coa propia industria electrointensiva. Ferrol, xa o ten trasladado o presidente, é a única cidade das cidades galegas que perdeu poboación. Non hai unha cidade en toda España que presente un saldo vegetativo peor que Ferrol, con unha taxa de paro máis alta de Galicia, o 17,9%, e coa taxa de actividade e a taxa de emprego máis baixas de toda a comunidade autónoma. Está a ver tamén como o desemprego medra en todos os sectores e castiga especialmente o grupo dos menores de 30 anos, onde creceu un 40% o desemprego, 15 puntos por riba da media de Galicia. Polo tanto, esta situación é unha doble responsabilidade para as propias administracións e supón un esforzo e debe supoñer un esforzo adicional para acadar eses puntos de encontro. E aí é onde a Xunta de Galicia está intentando impulsar todo este proceso de consultas para que no Pacto de Estado por Ferrol se podan ver recollidas todas as propostas que o tecido productivo de Ferrolterra e os propios interlocutores económicos e sociais queiran trasladar. Temos incorporado ata agora, en consonancia con esta proposta, ata 8 obxectivos de partida que se establece este documento base que estamos elaborando e que paso a detallarles. En primeiro lugar, temos que seguir traballando pola recuperación das empresas, dos autónomos e dos empregos afectados pola crise da COVID nas comarcas de Ferrol, Eume e Ortegal. Trátase dun obxectivo onde todas as administracións convocadas temos que comprometernos para seguir desenvolvendo plans de rescate e de recuperación, pensando sobre todo nos sectores máis afectados pola pandemia, pero tamén para ofrecer financiamento e axudas directas ás empresas para que poidan manter a súa actividade. O segundo obxectivo que centra as propostas que recolle este Pacto de Estado por Ferrol é garantir e reforzar a actividade das empresas tractoras da comarca. Temos que centrar os esforzos en conseguir entre todos un compromiso por parte do Estado para manter as grandes actividades no ámbito industrial que agora mesmo están nunha situación de risco en Ferrolterra. Reivindicaremos, polo tanto, accións concretas como a construcción dun buque de acción marítima en Navantia Ferrol para que non queden sen carga de traballo a industria auxiliar ata que comece a construcción das fragatas F-110 no ano 2023. Seguiremos traballando por impulsar unha alternativa á central térmica das Pontes a través dos biocombustibles, igual que reivindicaremos alternativas para a planta de Siemens Gamesa nas Somozas. E, sobre todo, de forma particular, que se fagan todas as xestións necesarias para dar unha solución á planta de Alcoa e, en xeral, para garantir a continuidade da industria electrointensiva que poda acceder a un prezo eléctrico competitivo. O terceiro obxectivo do pacto é promover a modernización e a mellora competitiva dos sectores estratégicos na área de Ferrol, que claramente son tres. O sector naval, coa modernización do asteleiro de Navantia a través da execución de compromisos pendentes como o dique cuberto e o taller de subbloques. O sector forestal buscando completar os ciclos de producción, así como novos mercados, especialmente no sector contract, con especial presencia na comarca, e o sector primario e a industria alimentaria, completando as obras de saneamento da ría de Ferrol e avanzando no seu plan de regeneración. Dentro do cuarto obxectivo enmárcanse as propostas para impulsar un polo enerxético
que recolla sectores con potencial de futuro vinculados coas capacidades e os recursos endóxenos do territorio. Ferrolterra reúne todos os requisitos para ser un polo enerxético a través das diferentes enerxías. Falamos dos biocombustibles, desde a central das Pontes, que é a saída que xa se constatou como viable e que defenderemos tanto a Xunta como o propio Concello das Pontes, o gas natural licuado, aproveitando, por exemplo, as potencialidades da planta de Reganosa en Mugardos, e a produción de hidróxeno verde, porque contamos, dentro da candidatura galega aos fondos Next Generation, con proxectos vinculados a esta comarca como unha planta con capacidade inicial de 50 megavatios ampliables a 100 megavatios. Un polo enerxético para Ferrolterra que debe encontrar, e ese o obxectivo, acomodo nos fondos Next Generation. Precisamos que o Goberno incorpore esta iniciativa á candidatura que opte os fondos europeos porque será un verdadeiro motor na transición ecolóxica que queremos para Galicia e para esta comarca en particular. Estamos convencidos de que permitirá o desenvolvemento de diferentes enerxías renovables porque temos o recurso e porque ademais temos as capacidades técnicas e o coñecemento necesario para conseguir este obxectivo. Adicionalmente, en Ferrolterra tamén existe a oportunidade de intensificar esta diversificación, esta aposta por un polo enerxético a través da eólica mariña. Deste xeito, poderemos consolidar un hub de eólica offshore no que se inclúe a consolidación desta enerxía renovable no ámbito industrial e o impulso necesario para desenvolver proxectos de xeración. Compre lembrar que nesta mesma liña o Grupo Parlamentario Popular acaba de presentar no Parlamento unha proposición non de lei para que Galicia comece a dar os primeiros pasos neste sentido coa constitución dun observatorio para o estudo das posibilidades que podería ter a implantación de parques eólicos offshore no litoral galego. Unha iniciativa, unha constitución do observatorio que nos debería de permitir consolidar un hub industrial offshore en Galicia e, ademais, analizar e estudar as posibilidades de desenvolver proxectos de xeración eólica. Pero sempre, ese obxectivo de partida, as conversas que estamos tendo co propio sector da pesca, sempre tendo en conta que hai que garantir a compatibilidade da eólica mariña coas actividades marítimo-pesqueiras. O quinto obxectivo do pacto é desenvolver cadeas de valor potentes e profesionalizadas en torno aos sectores estratégicos. Trátase de completar esas cadeas de valor impulsando novos proxectos que nos permitan xerar un maior valor engadido e, sobre todo, mellorar a competitividade dos principales sectores estratégicos. Un obxectivo para o que temos que apostar polas tecnoloxías disruptivas como o Big Data, a inteligencia artificial ou a realidade virtual. Un sexto obxectivo é xerar sistemas de innovación e coñecemento ao redor destes sectores. Para iso, unha das principais propostas é posicionar o Centro de Innovación e Servicios de Tecnoloxía e o Diseño, o CISFerrol, como centro de referencia dos principales ámbitos productivos e como sede tamén do Centro de Referencia do Sector Naval que ultiman Navantia e Siemens. En este contexto, seguiremos facendo unha aposta decidida por desenvolver o campus industrial da Universidade da Coruña. Un sétimo eixe de actuación componse dun grupo de propostas que se enmarcan na mellora dos factores básicos de competitividade territorial. Un deses factores está nas infraestructuras. Ferrol ten que contar necesariamente con unha rede de infraestructuras que permita achegar a comarca o resto de grandes nodos de actividade industrial tanto en Galicia como no noroeste peninsular. Por iso siguen en pé nas nosas principais reivindicacións canto ás comunicacións e os servizos ferroviarios como a incorporación de Ferrol ao trazado do corredor atlántico de mercadorías, a modernización da liña entre Ferrol e Coruña ou a axilización da conexión ferroviaria co porto exterior de Cañeliñas. E por iso tamén propoñemos o desenvolvemento dun plan de investimento, conservación e mellora das vías de comunicación en Ferrolterra, non só das titularidade da Xunta de Galicia, senón tamén das vías de titularidade do Estado. Xunto con isto, outro dos factores que consideramos básicos para a competitividade territorial está en conseguir que Ferrol
se beneficie dunha aposta clara pola formación e o desenvolvemento das novas capacidades tecnolóxicas e digitais para que os sectores estratégicos podan ter as mellores condiciones para afrontar os próximos retos. Eso significa, polo tanto, unha aposta por esa formación que será un elemento diferencial e un elemento de singularidade nesta aposta pola comarca de Ferrolterra. Para rematar, o Pacto de Estado de Ferrol ten como obxectivo estratégico a consolidación dos servizos públicos. Polo tanto, da atención tamén ás persoas. Galicia segue defendendo que estar ao carón da cidadanía significa ofrecerlle cada día unha mellor atención desde os servizos públicos. Por iso, no Pacto de Estado deben contar con un capítulo destinado ás políticas sociais, á educación e á sanidade. A reactivación de Ferrolterra pasa, en definitiva, tamén pola conciliación, pola atención á dependencia e ás persoas máis vulnerables e polo reforzo dos centros sanitarios e os centros educativos. Adicionalmente ás propostas que a Xunta de Galicia xa puxo sobre a mesa e que lles veño de relatar, hai algunhas concretas que nos foron trasladando os concellos, os sindicatos e os empresarios de Ferrolterra e que dende a Xunta de Galicia tamén temos incorporado neste documento base. Por citar algunhas, como decía, propostas nas diferentes reunións que temos celebrado, se encontra a transformación do buque civil de transporte Galicia en Navantia, a construcción dun dique de reparacións para fortalecer a actividade de Carenas, o impulso dun clúster da defensa en colaboración co propio Estado, o reforzo do Plan Resurbe ou a creación e impulso do Xeoparque Ortegal. O que iremos facendo ao longo dos diferentes contactos que seguiremos mantendo será ir incorporando as diferentes achegas que podan convertir este documento base cun pacto de Estado para Ferrol que realmente dé respostas ás necesidades que ten a comarca. Eso significa traballar conxuntamente entre todas as administracións e o tecido productivo para redefinir o noso modelo que poña no centro a innovación e o respeto ao medio ambiente. Un proceso de transición que ten que dar lugar a alternativas a aqueles sectores e territorios onde ten un maior impacto, como é o caso desta comarca, e un proceso que necesariamente ten que apostar polo emprego e a sustentabilidade. O Pacto de Estado por Ferrol ten que ser, polo tanto, unha garantía de que no momento actual a cohesión territorial, o emprego e a reindustrialización serán a prioridade de todas as administracións e, dende logo, traballar todos xuntos para que os fondos europeos Next Generation podan contribuir a este obxectivo aí onde máis se necesita. En este caso, estamos falando dunha comarca que ten recurso, que ten capacidades, pero que precisa o apoio de todas as administracións. En Galicia, como saben, hai sectores como o sector naval e o sector electrointensivo que neste momento teñen ante sí un horizonte de moitas incertezas que o Goberno aínda ten pendente de despexar. E este Pacto de Estado por Ferrol pretende buscar precisamente ese compromiso, reclamar a implicación de todas as administracións, empezando, por suposto, pola Xunta de Galicia e seguindo polo Goberno Central, a Deputación e os concellos, e sempre dende a unidade de acción. Por iso, a vindeira semana, lles adianto que remitiremos ao Goberno de España, a Deputación da Coruña e os concellos das comarcas de Ferrol, Eume e Ortegal estas primeiras medidas para poder pechar o Pacto de Estado por Ferrol canto antes. O noso principal obxectivo é que o resto da Administración se sumen a este pacto e confiamos, polo tanto, en que saberemos dar entre todos unha resposta que permita que as comarcas de Ferrol, Eume e Ortegal poidan salir fortalecidas desta crise. E farémolo dende a Xunta de Galicia, dende a unidade, o consenso e compartindo os obxectivos como os que hoxe vende a avaliar o Consello da Xunta. Moitas gracias. Se vos parece, se hai alguna pregunta ao vicepresidente, empezamos por eles. Vos, vicepresidente, gustaríame saber se este documento ten unha memoria económica, que parte aportaría a Xunta e que parte reclama o Goberno,
E tamén se con este pacto que reclaman dan por finalizado o plan Ferrol que durante varios anos a Xunta veu impulsando. Gracias. Moi ben, o documento, lóxicamente, ten unha memoria económica vinculada a cada unha das actuacións por parte da Xunta de Galicia, unha memoria económica que, lóxicamente, trasladaremos no seu momento unha vez que se teñan finalizadas todas as diferentes propostas e hai un compromiso efectivo desde o punto de vista económico por parte da Xunta de Galicia. No caso do Estado, solicitaremos ese mesmo compromiso igual que o resto das administracións, de tal forma que o obxectivo do Pacto de Estado é que non só se recollan as diferentes medidas, senón que cada unha das administracións poida concretar, dende o punto de vista económico e dende o punto de vista orzamentario, cales son esos compromisos que teñen que permitir que o conxunto das medidas que se inclúan neste Pacto de Estado por Ferrol se podan desenvolver. A memoria económica que estamos diseñando e que ven acompañando estas medidas, lóxicamente, ten unha dimensión temporal que neste caso é de 4 anos e que, polo tanto, esperamos que tanto o Estado como as diferentes administracións tamén podan concretar. E con respecto ao Pacto por Ferrol, o que estamos buscando é precisamente que poida aglutinar todas as iniciativas que no pasado se teñen impulsado e que nos permitan, con esa unidade de acción por parte de todas as administracións, dar a resposta que precisa Ferrol. O que entendemos é que estas medidas, o máis relevante é que teñen que vir acompañadas por eses compromisos orzamentarios que cada unha das administracións deberán concretar e que, polo tanto, vinculados a esas medidas, haxa un orzamento comprometido, que ese é o que estamos plantexando e o cual teremos tamén ocasión de compartir con todas as administracións nas diferentes reunións que esperemos que se poidan concretar canto antes, porque hai un obxectivo que é pechar este pacto, que podamos asignar o pacto entre todas as administracións e que de forma inmediata podamos desenvolver as diferentes iniciativas. Se non hai ninguna máis, entonces cambiamos. Gracias. Sí, presidente. Eu quería trasladarlle dúas cuestións ao fío das eleccións esta semana na Comunidade de Madrid. Quería saber se vostede cree que Isabel Díaz Ayuso pode chegar a ter proxección para cometidos máis importantes dentro do seu partido, do Partido Popular, e se, unha vez visto ese resultado, se vostede pensa xa en presentarse unha quinta vez ás eleccións en Galicia, toda vez que hai outra baronesa de moda dentro do Partido Popular. Que hai? Outra baronesa de moda dentro do Partido Popular. Está moi ben motivada a pregunta, está clarísimo que procede facer unha pregunta tan oportuna como esa. Mire, creo que o que vimos foi que hai un partido e hai unha serie de compañeros e compañeras que o conforman e hai unha candidata que tivo un rotundo éxito electoral o pasado martes, 4 de maio, sin duda, incluso moi por riba das previsións máis optimistas. Duplicar os votos, duplicar escanos, conseguir máis do 44% dos votos é, sin dúbida, un éxito electoral rotundo, incuestionable, inapelable. Certo, ademais, que hai outra serie de reflexións que convén facer, porque, na miña opinión, si teñen unha lectura nacional, o feito de que o líder de Podemos, o líder carismático de Podemos, que facía o que lle peta durante todo este tempo, pois decidira abandonar de forma abrupta a súa formación política, ten unha enorme relevancia. O feito de que un partido supuxera mandar a terceira división ao Partido Socialista Obreiro Español, o partido chamado Mais Madrid, ten outra segunda relevancia. O feito que o Partido de Ciudadanos perdera 500.000 votos
xa se atope fora do Parlamento como unha forza extraparlamentaria, volva a ter unha extraordinaria relevancia. E o feito de que os dous partidos que están gobernando en España, PSOE e Podemos, tiveran moi malos resultados, pois tamén ten unha enorme relevancia. Eu creo que por aí, polo menos na miña opinión, vai a lectura que podemos facer da Comunidade de Madrid. Rotundo éxito da candidata Isabel Ayuso, rotundo éxito dos compañeros que conforman o Partido Popular de Madrid, e un claro mensaxe de desafección da comunidade madrileña hacia as políticas do Goberno de España e, polo tanto, hacia as políticas do presidente Sánchez e do partido de Podemos. Non sabemos en este momento quen o lidera, pero entendemos que sigue tendo unha enorme importancia nas políticas nacionais. Eso creo que é o lóxico, o obxectivo e o que corresponde. En relación a calquer outro plantexamento adicional, comprenderá que non hai máis que extralimitacións ou improvisacións. A importancia da presidenta Ayuso no Partido Popular de España, por suposto que é unha importancia moi relevante, porque acredita que é a política elexida polos madrileños. Madrid é unha comunidade autónoma importantísima na vertebración de España e, por suposto, na actividade económica, industrial, empresarial do país. Ata aquí é a lectura lóxica. A partir de aí comprenderá que non hai lecturas lóxicas senón lecturas de parte. E eu intento facer as lecturas lóxicas para transmitirlle aos galegos o que penso. Sí, presidente. Boa tarde. En relación con dous asuntos. Por unha banda, sobre as medidas que anunciou onte dixo que se estaba buscando ou que se buscaría un encaixe legal para ver se era posible que o propio sábado poidese haber cea xa en restaurantes. Entón, quería saber un pouco se efectivamente xa atoparon ese encaixe legal, como se concretara e que horarios haberá finalmente o sábado para a hostelería. E despois xa empezan a sair as primeiras decisións. Por unha parte, o Tribunal Superior de Valencia pois avalou que se manteña o toque de queda e, sen embargo, pois no caso do País Vasco rexeita o e tamén a mobilidade. Non sei se un pouco ver esas decisións discrepantes incide na idea de que había esta plantexada polo Goberno en primeiro lugar nos Tribunais Superiores e despois no Tribunal Supremo, pois deixa unha situación de desigualdade entre as distintas comunidades entre os españois. Grazas. Sí, moitas gracias. Efectivamente, estamos traballando. Hoxe vamos a publicar o Diario Oficial de Galicia co paquete de medidas que adoptamos onte. Por lo que se me dice, si é posible, desde o punto de vista xurídico, facilitar que mañá, sábado, os bares pechen ás 23 horas e os restaurantes a 1 da madrugada. E é posible, desde o punto de vista xurídico, porque temos competencias para concretalo, toda vez que o estado de alarma, a partir das 12 da noite, pois desaparece e, por tanto, xa os restaurantes poden ter un horario superior ao das 12 da noite. E como temos tamén competencias para regular os horarios durante o estado de alarma, os vamos a regular para ter coherencia na propia madrugada do sábado e domingo e non ter incoherencias desde o punto de vista horario. Por tanto, salvo que este equivocado, a información que temos é que a asesoría xurídica atopa fundamentos legais para poder adoptar esta decisión e, por tanto, a partir de mañá, os bares e restaurantes poderán pechar ás 23 e a 1 da madrugada respectivamente e os galegos non terán toque de queda, dado que a Xunta amplía ata as 12 e a partir das 12 que finaliza o estado de alarma xa entramos nunha vía de liberdade en relación coa ausencia de toque de queda e, por tanto, límite horario. O que sí se vai aplicar, porque publicamos mañá no Diario Oficial de Galicia, é a prohibición de reunións de non convivintes, tanto no exterior como no interior dos domicilios, dende a 1 da mañá ás 6 da madrugada. Eso, mentras o Tribunal Superior de Xustiza non o invalidase, no caso de que o invalidase, está en vigor. E estamos, creo, razonablemente seguros de que podemos obter o visto prace do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Bueno, efectivamente, empezamos a conocer xa as primeiras decisións dos Tribunales Superiores de Xustiza das comunidades autónomas e empezamos a coñecer dúas decisións absolutamente contradictorias. O Tribunal Superior de Xustiza de Valencia, ante unha incidencia baixa,
autoriza o toque de queda e o Tribunal Superior de Xustiza do País Vasco, ante unha das incidencias máis altas de España, non autoriza o toque de queda. Por tanto, o que pasou foi o que pasou. E o que pasaba, e o que pasou, e o que está pasando é unha enorme incertidume xurídica, un limbo legal e unha interpretación dos Tribunales Superiores de Xustiza ante unha regulación específica para a xestión da pandemia sin estado de alarma. A resolución do Tribunal Superior de Xustiza do País Vasco é diáfana. Dice que sin estado de alarma as comunidades autónomas non temos capacidade para restringir ningún tipo de dereito fundamental. Quero recordar que Euskadi, xunto con Navarra e A Rioja, son as 3 comunidades coa maior incidencia da pandemia. Sin embargo, Valencia, que é unha das comunidades autónomas, xunto con Murcia, Baleares, Canarias e Galicia, sin embargo, aí sí se autoriza o toque de queda. Onte houbo outra vez outro pronunciamento do Tribunal Superior, no caso de Baleares, onde 3 magistrados a favor, 2 magistrados en contra, autorizan o toque de queda en Baleares, sendo Baleares unha comunidade de incidencia baixa. Comprenderán, por tanto, que a deixadez do Goberno central nos obliga a unha cogobernanza absolutamente atípica, que é que a pandemia a partir de agora vai a ser cogobernada entre os presidentes autonómicos e os presidentes das salas do contencioso administrativo dos 17 tribunales superiores. Nin ten orden nin concerto. E estamos ante unha inseguridade e unha impotencia xa confirmada antes de que finalice o estado de alarma. Por tanto, isto non era unha cuestión política ou ideolóxica, isto era unha cuestión de dereito. E o dereito está aí, e as leyes están aí, son necesarias a ampliación das mesmas, unha blindaxe que non posuímos para xestionar unha epidemia que non rematou, por moito que remate o estado de alarma do Goberno central. En fin, é moi difícil actuar con menos diálogo e é moi difícil actuar con máis irresponsabilidade. E isto é no que o Goberno central está actuando, lamentablemente, desde fai 13 meses consecutivos. Buenas tardes. Entiendo que mientras no se publiquen en el DOGA las medidas que van a tener efecto a partir de que decaiga el toque de queda, no habrá un pronunciamiento del Tribunal Superior de Justicia de Galicia, pero viendo las últimas noticias en País Vasco, en Valencia, ¿sigue teniendo la confianza que tenía ayer en que efectivamente las medidas propuestas por el Comité Clínico aquí van a tener efecto? Eso es una buena pregunta, porque a incidencia baja se autoriza el toque de queda y a incidencia alta no se autoriza el toque de queda. Comprenderá que es muy difícil hacer una predicción. Lo que sí, la asesoría jurídica, nosotros, el Gobierno, hemos valorado que nos parece muy difícil de sostener un toque de queda con la incidencia baja. Y Galicia tiene una incidencia baja. Por eso no hemos planteado el toque de queda, porque nos parecía de difícil defensa. Por el contrario, hemos sustituido un toque de queda clásico por una situación light de responsabilidad en el ámbito de nuestras capacidades de prohibición de los ciudadanos. No podemos impedir que un ciudadano salga de su casa a partir de la 1 de la madrugada, pero sí creo, por razones epidemiológicas fundadas, podemos impedirle que tenga contactos con personas no convivientes tanto en la calle como en su domicilio. ¿Por qué? Porque incrementaríamos exponencialmente las posibilidades de contagio. Por tanto, creemos que es una medida más proporcionada en las comunidades autónomas con incidencia baja a un toque de queda tradicional y clásico. No obstante, hemos visto que en Valencia y en Baleares se ha autorizado el toque de queda con incidencias bajas. Y hemos también confirmado que en Euskadi, con un riesgo extremo, no se autoriza el toque de queda. Bueno, la propuesta gallega es una propuesta que no se mete en los toques de queda, porque entendemos de difícil justificación, con incidencias bajas, pero que construimos un sistema transitorio que nos permite velar
epidemiológicamente durante la madrugada y que no afecta, por lo menos en nuestra opinión, de forma contundente y directa contra los derechos fundamentales máximos, que es un toque de queda, es decir, la prohibición absoluta de libertad de movimiento a los ciudadanos. Vamos a ver, yo creo que el Tribunal Superior de Justicia de Galicia nos puede autorizar para hacer eso, y por eso estamos construyendo una argumentación jurídica metodológicamente y sistemáticamente en base a las reflexiones y las propuestas del Comité Clínico. Boas tardes. Hai uns días vimos a foto do Consello de Administración da Sociedade para o Desenvolvemento de Proxectos Estratégicos de Galicia e non hai ningunha muller. Quería preguntar por qué, a que se debe isto. Gracias. Está aquí o vicepresidente da Xunta. A min o que se me dixo e o que podo confirmar e ratificar que o que se plantexou inicialmente era un Consello de Administración que, de acordo cos estatutos da propia empresa, non era o Consello de Administración definitivo. Podo confirmar e confirmo que había algunhas mulleres, creo que dous, unha delas seguro que estaba pendente de ter autorización do organismo que pertence para formar parte do Consello de Administración. E, por tanto, cando presentemos o Consello de Administración, se poderá avaliar o número de mulleres que o conforman. E tamén, cando presentemos a primeira executiva desa empresa, se poderá avaliar se hai mulleres en órganos de control e de dirección. Por tanto, me gustaría que o resumo e a valoración se faga cando se presente o Consello de Administración e os órganos de dirección da compañía. Preguntarlle sobre o plan de recuperación da presencialidade na atención primaria. Os colexios médicos xa se pronunciaron a respecto de vincular pois esa presencialidade aos incentivos ou ao plus. Piden unha reconsideración á Consellería de Sanidade. Non sei se a teñen prevista esa reconsideración. Vamos a ver, eu creo que estamos ante unha cuestión que deberíamos de contextualizar, de facer unha avaliación proporcional á referida cuestión. É evidente que os pacientes necesitan presencialidade en determinadas actuacións nos centros de saúde. É evidente tamén que, ven sendo habitual, que o número de atencións médicas nos centros de saúde anteriores á pandemia, o 80% eran presenciais e o 20% eran telefónicas. É evidente tamén que estamos iniciando e ampliando un proceso de vacinación aínda insuficiente e nos temos que preparar durante este ano para ir incrementando e volvendo a unha certa normalidade pre-COVID no ámbito da presencialidade dos pacientes nos seus médicos de cabecera, nos seus médicos de familia. E ese é o contexto no que estamos traballando. Penalizar ou non penalizar o incumplimento da presencialidade é que non tuvemos problemas, e eu estou convencido que non o vamos a ter no futuro. De feito, este ano o obxectivo de presencialidade era o 40% para cobrar os incentivos. Polo que eu sei, todos cumpliron con carácter xeral esa porcentaxe. Agora, o obxectivo é se podemos chegar ao 60%, o iremos vendo. Se se pode, se concretará. E se non se pode, evidentemente non o vamos a exixir, porque dependerá das características de infraestructura do centro de saúde, da porcentaxe de inmunidade da población das cartillas de ese médico de cabeceira. Si ten moitas persoas maiores, estarán todas inmunizadas. Si ten, polo contra, persoas de menos de 40 anos maioritariamente, a maioría estarán todavía sin inmunizar. E, por último, quixera simplemente trasladarlles, mire, nós o obxectivo que temos, nos sentimos moi orgullosos da sanidade, é seguir traballando cos profesionais. E por si alguén ten algunha dúbida, algún galego ten algunha dúbida de como pesa eso nas retribucións do personal facultativo, o cumplimento da presencialidade ten un valor de 10 euros o mes. Non creo que haxa ningún facultativo en Galicia que teña unha merma das súas retribucións ou que teña un incremento das súas retribucións en base ao cumplimento dese parámetro.
Polo que eu sei, son 100 euros ao ano que non chegan a 10 euros ao mes. Estou absolutamente convencido de que limaremos esas diferencias e concretaremos a fórmula de presencialidade máis acaída para, en primer lugar, para os pacientes, que son os propietarios do sistema de saúde galego. E, por suposto, para os médicos, que son os protagonistas do sistema de saúde. Por tanto, entre protagonistas e propietarios, seguro que vai haber un acercamento, pero de verdade que non entendo algunhas das cousas que estou leendo, nin algunhas das cousas que estou escoitando. Parece que estamos falando de cantidades inmensas de diñeiro cando o que estamos a plantexar é volver co período transitorio que se poida en función das características arquitectónicas do centro e do número e idade de pacientes inmunizados a unha presencialidade crecente e intentar volver á asistencia primaria pre-COVID nos seguintes meses, trimestres ou semestres. Dende logo, por nós, non vai haber conflicto. Aqueles que queren ter un conflicto unilateral, pois, eso xa non depende de nós. Pero, dende logo, nós non estamos nese conflicto porque para nós non hai ningún conflicto. O contrario, o que hai é un interese por ir vendo a presencialidade en atención primaria porque creemos que é necesaria para os pacientes e para os médicos. Pero, en fin, non vemos conflicto aquí. Temos unha última pregunta por videoconferencia. André, de Nos Diario. Hola, bo día, señor Feixóo. Dende Nos Diario queríamos preguntar un par de cuestións. A primeira, queríamos saber por que anunciou que as persoas de 66 e 69 anos na Galiza ían a recibir Pfizer, se podemos comprobar que na área sanitaria de Pontevedra se está inoculando con AstraZeneca e na de Vigo con Moderna, xerando, pois, obvias situacións de malestar o personal clínico e as traballadoras de saúde que ao final son as que teñen que dar a cara por estas decisións. E na segunda pregunta queríamos saber que vai a pasar coas persoas menores de 60 anos que dixo que ian levar Janssen e Pfizer. Poden agardar que tamén teñan que recibir AstraZeneca ou Moderna? Ou que pensan facer? Ben, o que pensamos facer é o que dixemos. Se hai algún erro, evidentemente terá a súa explicación e a súa motivación. Nós temos previsto, de acordo co Comité de Saúde Pública do Consello Interterritorial, empezar a próxima semana con persoas de 59 hacia baixo en idade administrando Pfizer, Moderna e Janssen. Eso é o que temos previsto. O que tiñamos previsto tamén en persoas de 66 a 69 anos administrar Moderna e Pfizer. Si hai persoas que, polo que vostede dice, así as hai, e eu, ademais, coñezo alguna que se administrou AstraZeneca, o que se necesita é saber exactamente onde estuvo a confusión e ver si esa confusión está definitivamente solucionada. Polo que sei, pode haber algunha persona, a resposta é que sí. Onte eu mesmo me atopei cunha delas, unha persona de 67 anos, que según ela, a enfermeira lle dixo que tiña unha AstraZeneca administrada, pois evidentemente eso hai que velo de forma inmediata. A AstraZeneca estaba indicada para esas persoas. A AstraZeneca estaba indicada entre 60 e 69 anos. Posteriormente, o Consello Interterritorial nos comunicou que é máis procedente de 66 a 69 Pfizer ou Moderna. E nós aceptamos, aínda non compartindo ese criterio, aceptamos o criterio do Consello Interterritorial. Se hai cuestións que non estamos seguindo o criterio do Consello Interterritorial, tenemos inmediatamente que rectificalas pedindo disculpas ao respecto. Pero está claro que inicialmente na ficha dese medicamento se autoriza administralo a esas idades. Pero, insisto, o que vostede dice, efectivamente, creo que se produxo en algúns casos, e vamos a ver exactamente cal é a causa e como o rectificamos. Moi ben, pois moitísimas gracias a todos.